Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas e Concello de Sanxenxo. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. E abrimos esta segunda parte deste Verán Verán, deste náutico de Sanxenxo. Antes de nada, como sempre, lembrándolle o noso Facebook, tomemos a nota, facebook.com/programa Verán Verán. E iniciamos esta segunda parte falando dunha festa ineludible en todo o calendario galego. Falamos da Festa da Auga, festividade de San Roque, Vila García de Arousa. A previsión acompañou, o tempo un tempazo nese día, e unha cita que non se quixo perder o noso compañeiro Ismael Sobrino. Hola Silvana, hola amigos de Verán Verán. Hoxe estamos nunha das maiores festas de Galicia. Hoxe estamos en San Roque na Festa da Auga. Ahora é o momento de que vaya a San Roque para a capilla. Despois da capilla, entón sí, entón empeza a Festa da Auga. Así que vamos a ver o chupinazo de salida. Vamos a meter a San Roque. Te mollas? Hostia, eso es un milagro, Que no te molles, mira todo el balcón. O milagro de San Roque, que no nos mollaran. El bicho sin te mollar. Aquí, sin más, ¿no? Cacho, aquí cacho un bacallao, Vendes todas preparadas. Sí. Con escopetas. Que no chove seguido aquí, unha cosa. É increíble. O que chove aquí, verdad? Sí. Gusta moito San Roque? Sí. Canto vai que vindes á Festa da Auga? 2 anos, porque por a miña moza. Eu soy de aquí, de Vila García. Xa ti eres a culpable? Eu son a que vou sempre ao lado do santo subindo co meu pai todos os anos. Entrou ben, non? É unha tradición. Entrou ben o santo? Entrou perfectamente. Agua, aquí no llega, aquí no llega, aquí no llega, aquí no llega. Máximos de que a xente se molle. Así é. Intentamos que a xente disfrute o máximo posible. Este é mellor que apagar fuego, verdad? Sí, é moito mellor por mundo. Tiene que xente vexa moi acalorada, así Sí, ten algo de calor, a noite fixille estragos. Venimos de Barcelona a estas fiestas maravillosas de Villa García de Arousa. ¡Que viva San Roque y toda la madre que lo parió! Bien, buen ambiente hoy, O sea, yo creo que de los últimos años es de los que más gente hay por la mañana. Claro. Y buen ambiente,
despídeme de vos, sigo aquí na festa, porque o mellor ainda non me mollo tanto, non me vayas a pensar. Ou sí, vaite a saber. Bueno, Ismael, pois polo que vexo non te mollache moito, apenas, non? Bueno, o que agardo é que desfrutaras moito dese día, desa festa da auga, desa festividade de San Roque que o tempo, o dito, acompañou e moito. E nós continuamos agora falando de máis festas, concretamente imos a ir agora ata a provincia de Ourense para falar de San Eusebio de Coles, unha festa que tivo un protagonista. O seu nome é King África, ese non? Que yo pregunten ao noso compañeiro Tito Escuredo de Telemiño. Os voy a proponer un concurso. Os voy a dar 3 pistas a ver si sabéis. Es un cantante que lleva unas túnicas muy llamativas. Es el rey de la canción del verano. ¿Lo sabéis? A ver si con esta pista lo acertáis. ¡Bomba! ¿Quién actúa ahora? ¿Cómo se llama ese señor que viene ahora? El rey del verano, King África. Estoy buscando a un tal King África que actúa ahora. ¿Lo conocéis? Sí. ¿Pero qué es? ¿Cantante? No. Vicepresidente del gobierno. Yo creo que es el rey de la canción del verano que actúa en San Eusebio de Coles a las 12:30. Sí, señor. Hay que darlo todo ahí, ¿eh? No vale estar sentado a cantar, a bailar sus éxitos. Estamos esperando. Por si no lo saben, yo soy King África y esta noche hemos venido hasta aquí, hasta Coles, a San Eusebio de Coles, y este es el público de San Eusebio de Coles. A ver cómo baila como un pingüino. Y dice... Chuchua, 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 guau, guau. Un aplauso muy fuerte para los niños de... Dándolo todo con King África. ¿Cómo lo estamos pasando? Canciones que no pasan de moda. La Bomba, El Camaleón, Paquito el Chocolatero. ¡Más fuerte, más fuerte! ¡Un poquito que empieza la fiesta! A venir esos cuerpazos, queridos amigos. ¿Cómo estamos viendo aquí el concepto de King África? Está genial, lo está dando todo, venimos aquí desde Ourense, tranquilamente unos amigos, tomamos una cerveza y nos volvemos tranquilamente para Ou. Y son canciones que conocemos todos, hemos bailado y no puede haber una fiesta sin La Bomba, El Camaleón, Paquito el Chocolatero. Son las verdaderas canciones del verano. Ahora que no hay canción del verano, no hay nada. ¿Qué es eso sin La Bomba, El Camaleón y todas estas canciones? Ahora ya... Que sería ese King África, ¿no? El rey del verano. No habría Caribe Mix. Dándolo todo con King África. ¿Cómo es esto? El cocodrilo. De una marcha sin parar. Es que son canciones que no pasan de moda. Como a mí. Ahí estamos. Pequeños, jóvenes y mayores bailando con King África. Exactamente, aquí, moviendo el esqueleto. ¿Te está gustando el concierto? Sí, está bien, está bien. Lo está dando todo, ¿eh? Todo. Y mucho más. Pues a seguir bailando. Os faltan las gafas, a ver qué las pone. A ver, a ver. No pasan de moda estas canciones. ¡Nada, para nada! El rey del verano. ¡Bomba! Sensual. Un movimiento sensual. Sensual. Un movimiento muy sexy. Sexy. Un movimiento muy sexy. Sexy. Y aquí se viene azul azul con este baile que es una bomba. Para bailar esto es una Bomba. Para gozar esto es una Bomba. Para mediar esto es una Bomba. Y las mujeres lo bailan así. Así, así, así. Todo el mundo una mano en la cabeza. ¡Bomba! San Eusebio de Coles sigue bailando con King África. Canciones que no pasan de moda, siguen todos los veranos. Yo me despido con King África bailando y que no caiga la fiesta.
Pois que non decaia esa festa, moitísimas grazas ao noso compañeiro de Telemiño por esa reportaxe e de seguro que con King África o pasaron bomba. E nos seguimos agora falando de máis asuntos, deixamos a festa durante uns intres solamente para falar doutra cousa moi típica no verán como son as praias. Imos a chegarnos ata a praia de Doniños en Ferrol e dende alí a nosa compañeira Natalia Anguita vainos a decir como combater esa auga fría que temos por aquela zona. Imos a verlo na seguinte reportaxe. Hola Silvana, hoy nos hemos desplazado hasta el Arenal de Doniños porque parece que últimamente vemos en toda la prensa, en los medios de comunicación, que parece que el verano no llega a la comarca, pero aunque el tiempo parece que no sea el más adecuado, pueden observar que las playas están llenas de gente para disfrutar de esas aguas y estar tomando el sol o lo que sea, las nubes. Vamos a ver cómo combaten el agua fría de aquí de Galicia. Y es que si miramos las previsiones meteorológicas parece que se repiten durante todo este verano, con esa alternancia de cielos nublados con otros, muy pocos, algo soleados. Pero esta temperatura gusta e incluso la del agua. ¿Y qué te parece el tiempo y el agua de las playas de aquí de Ferrol? Estupendo. ¿Te metes entera en el agua? Sí, claro. ¿Te atreves con el agua helada o no te parece que esté tan fría? Hombre, me parece que está muy fría, pero a mí es lo que me gusta. Mejor que en las del sur, que eso no se nota ni que pasa. No voy a las playas del sur. ¿Qué es lo que tiene el norte que no tenga el sur o que no tenga otro lugar? ¿Qué es lo que te gusta? Hombre, pues el clima, la comida. Está mucho menos masificado, aunque empieza a haber mucha gente aquí, todavía se nota que no está todo preparado para el turismo de ese masificado. ¿Desde dónde viene? De Madrid. ¿Y qué le parecen estas playas? Las playas muy bien, el agua muy fría. Eso es la siguiente pregunta que le iba a hacer. ¿Qué hace con ese agua tan fría para meterse? ¿Se mete o no se mete? No, meto las piernas y punto. Dicen que el agua fría es muy buena para el cuerpo, la circulación y todo. Sí, pero hay que aguantarla. ¿Desde dónde vienes? De Madrid. Bueno, es que no vengo de Madrid, es que vengo de África. Bueno, ya, es que... ¿Pero eres madrileña? Sí, soy madrileña. ¿Y has venido a pasar aquí unos días? Sí. ¿Qué te parece el agua de Galicia? A mí no me parece fría. ¿Te metes sin problema? Yo me meto sin problema. O sea, me parece más fría la de Gibraltar que esta. Se trata de un arenal muy internacional. No sé de Coimbra. ¿Y qué haces hasta aquí? ¿Qué te parece esta playa? Bien. Las olas son muy grandes, ¿verdad? Sí. ¿Y el agua cómo está? Fría un poco. Vivo en Suiza, pero soy alemana. Por su parte, el coordinador de socorristas de las playas de Ferrol, Andrés Díaz, nos asegura que a pesar del tiempo viene mucha gente. Bueno, pues en cuanto a incidencias y eso va transcurriendo pues, con cierta normalidad. Hemos tenido un par de rescates en Cobas, otro en Esmelle, que está la verdad la playa bastante corrientosa, y a pesar de la prevención siempre hay alguna persona que se va, pero en líneas generales con normalidad. No ha habido ninguna incidencia excesivamente grave ni nada especialmente excepcional. ¿Crees que tal vez esto se deba a que no está haciendo el tiempo como otros años, un tiempo más propio de esta época estival? Bueno, el tiempo siempre ayuda un poquito en ese sentido, porque no tal. De todas formas, en las playas aún estamos teniendo bastante afluencia y realmente muchas veces los días que hay menos gente y a veces el mar está un poco picado, sí que son días más peligrosos en el sentido de que es más fácil que cualquier persona se meta y sufra algún percance. Pois precaución, claro que sí, sempre no mar e aí quedamos con esa preciosa, espectacular playa de Doniños. Moitísimas grazas a nosa compañeira Natalia Anguita de Televisión de Ferrol por esta reportaxe e nos continuamos neste lugar tan bonito do Concello de Sanxenxo, neste náutico onde nos atopamos falando agora de arte cunha gran entendida nesta materia como é a nosa seguinte convidada. Ela é Paula Cabaleiro, comisaria de arte, xestora cultural e aínda que lle custe admitilo tamén, ela tamén é artista. Paula, moi boa tarde. Moi boa tarde. Que tal, como estás? Benvida este verán. Moitísimas grazas por estar con nos. Aparte teño que darlle as grazas en mayúsculas porque me mola un pouco que se viña a semana que ven, que se viña esta, que se viña pasada. Finalmente estás hoxe aquí. Moitísimas grazas por facernos un oquiño nesa axenda. Contanos un poquinho como está marchando o teu verán, Paula. Eu quería vir a verán con sol. Entón, hombre, bueno, creo que o día foi propicio para acertache, vir. de pleno. Ainda que costara cadrar a
a data. A verdade é que é un lusazo, é un placer estar aquí neste enclave tan bonito, non? Inmellorable. Contanos como marcha o teu verán, o que che preguntaba, Paula. Tempo para descansar, traballar, como está marchando? De todo un pouco temos? Gustaría ter máis tempo para descansar, pero realmente é utópico. Na vida dunha xestora cultural é moi difícil atopar moitos tempos estancos, entón en agosto tratas de combinar praia, familia, tempo de lecer con adiantar tempo de redacción de proxectos, cousas de organización, porque setembro ven cargadiño de cousas. Contanos un poquinho como se vai a presentar o mes de setembro, Paula. Pois a verdade é que animado? O setembro máis animado dos últimos anos que recorde. Teño un proxecto importante no CEGAC con Cristian Villamide, un proxecto tamén con Alicia Frames na Cidade da Cultura, un seminario sobre museos, e arranca un proxecto relacionado co camiño coa Diputación de Pontevedra dentro do programa O teu Xacobeo da Xunta de Galicia, co cal verán, podo aproveitalo porque me ven un outono bastante cargadiño. E eche dicir agora, vamos, o setembro vas a estar moi entretida, porque todo isto arranca a partir do mes de setembro. Sí, digamos que a primeira semana colle uns días de respiro, un paso atrás para coller impulso cara adiante. Sempre é así, o outono para min é unha das épocas máis fortes. Ademais, estamos, por a desgraza do cambio climático, estamos tendo un tempo moi cálido, tamén moi propicio para facer cousas en espacio público, en espazo aberto, tamén no outono. Co cal, todo aquilo que se facía no verán estáse desestacionalizando tamén para ben da xestión cultural. Falamos de ser xestora cultural, pero moitos se dirán, pero que é iso da xestión cultural, que é unha xestora cultural? Que é unha xestora cultural, Paula, contanos. A pregunta foma moitas veces, moitas persoas, non? A primeira persoa que tivo que afrontar moitas veces a pregunta era a miña nai, que lle dicían, que fai túa filla, non? Bueno, a súa filla comezou facendo belas artes, entón veño da produción artística, pero despois me especialicei na xestión, tive unha galería de arte, codirixí unha feira de arte, traballo agora no Culturgal, pero realmente o que fago a maior parte dos días é xestionar proxectos culturais e artísticos, tanto exposicións como proxectos culturais dende concellos, diputacións, coa Xunta, con museos, con todo tipo de entidades que poidan facer proxectos culturais, tamén en relación coa parte educativa. Últimamente moito estou traballando nese eido. Cal é o potencial cultural que temos a día de hoxe en Galicia, Paula? Eu creo que Galicia sempre tivo moi boa saúde a nivel artístico, non? Sí que é certo que a crise afectou bastante, pero non a nivel artístico como produción, senón a nivel recursos e espazos, non? Sí que tivemos un gran auxe nos 90, nos principios do 2000, coa creación de moitos museos de arte contemporánea. A Facultade de Belas Artes, cando apareceu, supuso un punto de inflexión importante. Sí que nos últimos anos a crise que foi baleirando de recursos ese tipo de espazos que malviven ou tratan de sobrevivir recortando tamén contidos. Pero eu creo que a saúde artística sempre foi, a verdade que moi activa nese eido, non? Artistas galegos sempre estiveron producindo, eu creo que temos un gran momento de proxección tamén nacional. Paula, falamos da arte, falamos da muller. A muller, moito que decir no mundo da arte, ou igual que nos numerosos eidos, pero ti tamén fiel defensora desa parte, non? Cando eres feminista no teu día a día non podes xestionar de outro modo, entón sempre digo que son xestora 20 horas ao día prácticamente, pero 24 horas ao día son feminista. O meu activismo, digamos que comezou cando eu estaba estudando nunha carreira de Belas Artes na que o 70% do alumnado son mulleres e que non se traducía nunha presencia igual no mercado da arte, no sistema da arte. Non somente que se invirta a balanza, non acadamos o 30% aínda moitas cousas, co cal creo que tiña que ser activista e, sobre todo, intentar traballar en prol da visibilidade da muller creadora galega e tamén das artistas que estaban na mesma xeración. E hai moito que traballar, porque temos moito e moi boas artistas, ademais, por aquí, non?
A verdade é que teño a sorte de que moitas institucións confiaron en moitos proxectos para visibilizar o papel das mulleres. Levo visibilizado moitas, pero realmente sigo de descubrir un montón de mulleres creadoras con moitísimo talento cada día. A sorte de ter programas como Mulleres en Acción Violencia Cero da Diputación de Pontevedra, no que cada día seguimos a visibilizar mulleres da poesía, da música, da danza, do teatro, da arte, da performance. A verdade é que ese tipo de proxectos son importantísimos tamén para poñer en valor, para ser plataforma desas artistas e que as entidades, tanto públicas como privadas, saiban tirar das mulleres cando teñen algo que programar. Paula, falamos de todos os proxectos que tes postos en marcha. Hai algo, pregunto, que a ti como profesional nesta materia que dixe, pois que encantaríame sacar a luz esta historia, gustaríame tratar este tema, gustaríame ir por este camiño, algo que teñas aí ti guardadiño que dirías, encantaríame que saís a luz isto? A maior parte dos proxectos non están nin en marcha, nin feitos, están na cabeza, non? Hai moitas cousas que están todavía aí fervendo e que atopan normalmente o seu momento para sair, non? Ás veces hai que atopar pois alianzas ou persoas que de alguna forma catapultan que saia ese proxecto. Por lembrar algún que a verdade é que me gustou moito, que é unha liña na que me gustaría seguir traballando, agora que estamos aquí en Sanxenxo, moi preto daqui, no Concello do Grome, fixemos un proxecto sobre as mulleres redeiras para recuperar a súa memoria, que se chamaba Fío e Agulla tecendo historias, que fixeno con Alexandra Rodríguez, partindo do Concello, evidentemente, en colaboración con xente nova. E a verdade é que foi un grato descubrimento porque aí atopamos unha muller, a única redeira que queda no Grove máis ou menos en activo, que nos descubriu todas as súas memorias e que acabaron en proxectos artísticos. Ese tipo de proxectos creo que son os que paga a pena, é unha liña que me gustaría seguir traballando. Unha liña que te gustaría seguir traballando para chegar a esa muller, moito traballo detrás. Como coñecestes esa historia? Pois o máis importante para unha xestora é escoitar, é dicir, nós temos que ser posibilitadores para cubrir necesidades. A verdade é que creo que a posta en valor da muller na cultura galega todavía, bueno, estámoslo facendo, non? Pero realmente que todavía non ten a visibilidade e o recoñecemento que si debería. As mulleres redeiras son un exemplo, pero poderíamos traballar coas mulleres do eido rural, coas mulleres en moitísimos ámbitos onde todavía non están totalmente recoñecidas. A verdade é que o máis importante é atopar as persoas clave que te axuden a botar a andar eses proxectos, non? Ás veces saen da forma máis casual. Paula Cabaleiro, na actualidade traballa soa, ten un equipo ao seu arredor. Como é o teu día a día? Como traballas, Paula? Pois traballo soa, pero con moitas compañías, sempre digo, non? Como xestora, eu son xestora independente, aínda que tamén traballo cun museo na outra esquina de España, pero en un pobo que se chama Huete, na provincia de Cuenca. En Cuenca. Entón ando sempre pululando entre Galicia e Cuenca todo o tempo, non? Pero traballo soa, aínda que sempre me arrodeo de moitas persoas. Sempre digo que cada proxecto é un motor que se move cos contidos, coa sangue que van depositando moitas persoas. Estamos moitos tirando detrás, por parte de artistas, por parte de coordinadores, fotografía, vídeo, todo tipo de recursos técnicos que necesitamos para que saia ese proxecto adiante. Entón, non podo dicir que traballo soa detrás de cada proxecto, aínda que lidere o proxecto, hai unha chea de persoas que son fundamentais e indispensables. Paula, xa para rematar esta entrevista, aqueles artistas que nos estén vendo nas súas casas e que digan, eu non tive unha oportunidade, non sei se tirar a toalla, non sei que facer, ti que mensaxe lle enviarías? Eu creo que ser artista implica unha necesidade de crear, é unha necesidade vital. Cando un artista deixa de crear por diferentes cuestións que poden ser máis ou menos momentáneas, eu creo que perde a felicidade. Entón, eu sempre animo a que sigan creando. Despois, o máis importante, que a inspiración, a sorte, cando che din que unha persoa ten moita sorte que chegou a un punto X, é porque seguramente esa sorte ou ese estar no momento aceitado chegoulle traballando. E chegoulle cunha trayectoria máis ou menos continuada, non? Entón, animo a que sigan traballando e que seguramente a súa oportunidade está a volta da esquina. Con esa bonita e positiva mensaxe que damos, Paula, moitísimas gracias por estar connosco. Imos a brindar con Martín Codas. Antes de brindar,
Co seu permiso, tomamos uns minutiños de descanso, axiña estamos de volta, quedan con o noso grupo da semana, co Soalleira de Dorrón, e o dito, axiña estamos de volta con máis contidos aquí, neste verán, dende este Náutico de Sanxenxo. Un prazer, Paula Cabaleiro. Moitas gracias. Grazas a ti.